Bueno, empezamos. Bueno, moi bons días. Tomamos as reunións ordinarias do Consello da Xunta de Galicia logo destas 3 semanas de parón no mes de agosto, coa reunión ordinaria, como todos os xoves, e paso, como todos os xoves tamén, a darlles conta dos asuntos máis importantes tratados e acordados na reunión do Goberno da Xunta de Galicia. O seu primeiro ten que ver, os dous primeiros, máis ben, ten que ver coa época na que estamos, época de vendimia, empezada xa en algunhas das DOs galegas e outras a punto de facelo, e, por tanto, a Xunta de Galicia actúa en consecuencia e en consonancia coa importancia que o sector vitivinícola ten, e cada vez máis, non só dende o punto de vista da propia produción do viño en sí, sino en todo o que ten que ver co enoturismo, co desenvolvemento das zonas, e o movimento e os beneficios que producen os casi 10.000 viticultores e as máis de 500 adegas que están activas traballando agora mesmo en Galicia, nas 5 DOs, e que supoñen ao redor de 300 millóns de euros o ano só en produción de viño certificado, xa digo, ademais de todo o que implica o mundo do viño e o mundo socioeconómico e turístico que moven e cada vez máis. Por lo tanto, como decía, en consonancia con esta importancia, o seu que fixemos foi renovar o convenio que xa existe coas denominacións de origen para seguir impulsando algo que colleu moitísimo pulo nos últimos anos e que está demostrando que funciona moi ben, que é a internacionalización, a apertura de novos mercados para os nosos viños e os nosos augardentes. Por lo tanto, aprobamos un convenio coas DOs de Galicia, 280.000 euros, pois para todo o que ten que ver con esta estrategia de internacionalización, programas formativos, promoción da utilización das canles digitais para a comercialización, participación en feiras e en foros sobre o viño nos países onde están os mercados onde agora mesmo se están exportando os nosos viños. E outro acordo que ten que ver con o sector vitivinícola, a época de vendima, é a activación este ano, xa van 5, do plan de inspección que se está facendo nesta época de vendima pois para evitar situacións fraudulentas e, por lo tanto, velar pola calidade excelente, cada vez mellor, que teñen os nosos viños incluídos nas DOs. Este plan de inspección ten un custo de 200.000 euros e vai supoñer a activación, a dedicación exclusiva de 18 expertos, que son ou inspectores ou enxeñeros agrónomos, para facer inspeccións en fincas, en adegas, no transporte que se fai dende a vendima ata as adegas para a produción do viño. Dentro do plan deste ano está o obxectivo de realizar casi 3.500 inspeccións, ao redor de 200 viticultores ao final serán os que teñan estas inspeccións selectivas e aleatorias, pois para todo o que ten que ver coa verificación da entrada de uva nas adegas, verificar a súa procedencia, controlar a produción máxima que se establece en cada DO para cada tipo de uva, facer unha estimación da colleita e logo comparalo coa produción real que se entrega nas adegas, e tamén comprobar que os postos de compra e venda de uva pois están dados de alta, cumpren a normativa e, por lo tanto, se pode garantir, en todo caso, que ese tipo de uva é a uva que se está utilizando e a súa procedencia para a elaboración dos viños. Estes son os dous acordos que teñen que ver, xa digo, co sector vitivinícola e especialmente nesta época de vendima, e falaba antes do enoturismo, seguimos avanzando en plans turísticos. Durante estas últimas semanas, recordarán, fomos aprobando varios plans relacionados dentro dese plan, acollidos fondos Next Generation, ese plan global, 34,5 millóns de euros para fomentar a enogastronomía de Galicia, en moitos casos tamén todo o que ten que ver directamente co enoturismo. Recordarán que dentro dese montante global de 35,5 millóns fomos aprobando diferentes convenios específicos dentro dese obxectivo xeral de fomentar a enogastronomía de Galicia. E hoxe foi o que fixemos tamén, autorizamos a suscripción dun convenio coa Diputación da Coruña, neste caso, para desenvolver o plan de sustentabilidade turística denominado os fogóns do Anllóns. O obxectivo, impulsar o turismo sostible e gastronómico na comarca de Bergantiñas. Estarán, por lo tanto, en colaboración coa Diputación da Coruña, beneficiados os concellos de Carballo, Coristanco, A Laracha, Ponteceso e Cabanas. Son 1,5 millóns de euros para moitas
finalidades, as principais, creación dunha rede de miradoiros no río Anllóns, recuperar playas fluviais que existen nesta contorna, desenvolver un proxecto de códigos QR sobre gastronomía, información e facilitación de recursos enogastronómicos da zona, crear zonas de degustación nos mercados locais destes 5 concellos, en definitiva, todo o que ten que ver coa promoción do enogastronomía, neste caso na comarca onde está o río Anllóns. Cambiando de consellería, política social, un acordo que ten que ver co desenvolvemento e a potenciación dos servicios sociais de base, ou ben directamente a Xunta de Galicia colaborando con entidades sociais ou colaborando cos concellos para que sexan os concellos os que cheguen a acordos coas entidades sociais. Nos últimos meses autorizamos un investimento de máis de 40 millóns de euros para apoiar directamente as entidades sociais e o que facemos agora é seguir apoiando, pero, como decía, a través dos concellos. Hoxe aprobamos destinar 7,6 millóns de euros para facer convenios cos concellos e que os concellos poidan desenvolver programas de inclusión de poboación xitana, poboación inmigrante e tamén persoas en risco de exclusión social para favorecer a súa inserción laboral. Que queremos con estes 7,6 millóns de euros, que son un 22% máis que na convocatoria do ano pasado? Pois a estes colectivos facilitarlles a impartición dunha formación básica dende o punto de vista académico e tamén despois laboral, facer programas de educación e de apoio familiar, tamén programas de carácter residencial, pois en definitiva todo o que teña que ver coa inclusión laboral e tamén inclusión social directamente destes colectivos. Ademais, antes, no convenio anterior, se lle daba aos concellos un plazo de 22 meses para desenvolver os programas, agora a petición de moitos concellos que os exercitan despois de asinar o convenio con nós, se amplía o período para poder facer estas accións a 24 meses, é dicir, durante 2 anos dende o comenzo da acción. Cambiando de consellería, pero tamén relacionado cos fines de interés social, hoxe, dentro das posibilidades que ten a Xunta de Galicia dese 0,7% que os galegos na súa declaración do IRPF podemos destinar a fines de interés social, hai unha parte que dende os últimos 5 anos se ven adicando a programas que teñen que ver con a axuda ou apoio a mulleres en situación de vulnerabilidade, víctimas de violencia machista, pero non só deso, tamén víctimas tamén de trata. Nos últimos 5 anos, como decía, dedicamos 3 millóns de euros, con cargo a este 0,7%, máis de 150 programas se desenvolveron, e o que facemos este ano é volver a actualizar este programa, seguir desenvolvendo e adicar dentro dese 0,7% a cantidade de 745.000 euros para facer programas con entidades sociais que promovan a igualdade ou loiten contra a violencia machista. Accións de acollemento, de atención, de asesoramento ás víctimas, de programas para mellorar a conciliación destas mulleres e tamén promover a saúde destas mulleres, especialmente no ámbito da sexualidade. Cambiando de consellería, cambiando de tema, hoxe a proposta da Consellería de Medio Ambiente aprobamos a Guía de Contratación Pública Ecolóxica, que ven do cumprimento dunha normativa comunitaria que determina que as administracións debemos promover a contratación nos procesos de contratación pública, ter moi en conta cada vez máis a vertiente que ten que ver coa preservación do medio ambiente. Por lo tanto, o que facemos é aprobar a primeira guía de contratación pública ecolóxica de Galicia, que son recomendacións, porque así o establece a normativa europea. A Xunta de Galicia procurará, lóxicamente, dar exemplo aplicándoas en primeiro lugar, pero son de posible seguimento por o resto das administracións públicas que operan en Galicia, non só a Administración Autonómica e, dende logo, nos procesos de contratación, sempre que sexa posible, nos plegos que elabore a Xunta de Galicia, o cumprimento destas premisas, destas recomendacións, terá unha especial preferencia agora das adxudicacións, tanto en a contratación de servizos como de obras. Todo isto, reducción do impacto medioambiental e aposta pola economía circular, que é o que buscamos. E, ao final, buscaremos a eficiencia enerxética nos servizos ou obras que contrata a Xunta de Galicia, que sempre que se poda usen as enerxías renovables, que sempre haxa unha especial atención á reducción de residuos e o seu tratamento, que sempre que sexa necesario ou interveñan procesos de mobilidade, se é unha mobilidade sostible. En definitiva, todo o que ten que ver co cumprimento destes
obxectivos, e por darles algún exemplo concreto, pois, por exemplo, intentar que nos edificios todo o que teña que ver con contratación de suministros, todas as instalacións, por suposto, sexan moi estrictas con observancia do aforro enerxético, da eficiencia enerxética, o uso de papel sempre que se poda reciclado nas oficinas, tamén dos equipos informáticos eficientes enerxéticamente, a hora de adquirir vehículos para o parco móvil tamén ter en conta criterios enerxéticos, en definitiva, todo o que ten que ver co impulso na contratación da observancia destes requisitos. Insisto, son recomendacións, porque así impón a normativa europea, pero a Xunta de Galicia tentará seguilo sempre que sexa posible e será un criterio preferente nas adjudicacións e agardamos que tamén o resto das administracións fagan o mesmo e sigan estas recomendacións. Outro acordo, importante acordo, promovido pola Consellería de Medio Ambiente, foi o que hoxe adoptou o Consello da Xunta de Galicia, moi importante, decía, para as persoas que viven e traballan en Vigo, a primeira cidade de Galicia, porque hoxe lle dimos o visto e bo o último trámite que era necesario para que o Concello de Vigo poida aprobar de xeito provisional o novo PESON, o novo Plan Xeral de Ordenación Municipal de Vigo. Recordarán que no ano 2015, por unha sentencia do Tribunal Supremo, se anulou ese PESON e, polo tanto, recuperou a súa vixencia un documento, o Plan Xeral anterior, que tiña xa 3 décadas naquel momento. Fixo falta, e a Xunta actuou en consecuencia darlle unha seguridade xurídica mínima ao urbanismo en Vigo. No ano 2019 se aprobou ese instrumento de ordenación provisional, que foi o que se veu aplicando durante este tempo, instrumento que vai caducar neste mes de setembro. Dende o principio, a Xunta de Galicia fixo todo o posible para que o Concello de Vigo poidera ter un plan xeral adaptado ás novas circunstancias, adaptado á legalidade. É importantísimo que exista este PESON na primeira cidade de Galicia e, por tanto, creo que acortando no máximo posible os prazos administrativos pola parte que corresponde á Xunta de Galicia, quero dicirles que o último documento que nos tiña que remitir o Concello de Vigo recibímolo o pasado venres, que era o expediente de avaliación ambiental estratégico completo, como tiña que ser mandado, tempo récord, con unha fin de semana por medio, no mes de agosto, a Xunta examinou, e hoxe, 6 días despois, no Consello da Xunta de Galicia demoslle o visto bo a esta última documentación que nos remitiu o Concello de Vigo e, polo tanto, agora o Concello de Vigo poderá inmediatamente, se así o desesa, que esperemos que sí, poder aprobar de xeito provisorio. Hai 2 fases de xeito provisorio, pero isto sería o final do proceso o seu Plan Xeral de Ordenación Municipal e despois, xa pasados os trámites, aprobalo de xeito definitivo. Por lo tanto, en prazo para que o Concello de Vigo poida facelo, insisto, o último documento o recibimos o venres pasado en 6 días, nun tempo eu agradezo aquí moitísimo o esforzo dos técnicos da Consellería de Medio Ambiente que o avaliaron nesta época especialmente complicada. O Concello de Vigo recibe visto bo da Xunta de Galicia a través do Consello para que poida aprobar o seu Plan Xeral de Ordenación Municipal. Por darlles un pequeno balanzo que demostra o noso convencemento en que é fundamental que os concellos teñan ordenación urbanística a través de plans xerais, decirles que nos últimos anos o Goberno galego deu o visto bo a máis dun cento de plans urbanísticos para outros tantos concellos en Galicia. Outro acordo, a proposta da Consellería de Infraestructuras, é o que ten que ver coa aprobación, vai ter un orzamento de 20 millóns de euros, da estrategia para digitalización das estradas de interese de titularidade autonómica. Cales son os obxectivos? Pois moi importantes, moi ambiciosos, teñen que ver coa canta máis información se suministre tanto os técnicos que elaboren proxectos como os propios usuarios das vías moitísimo mellor, agilizar tamén o outorgamento de autorizacións que fai falta emitir cando se fan actuacións nas inmediacións destas autoestradas, tamén ir poñendo os elementos necesarios para que funcione canto antes o vehículo autónomo, é dicir, fan falta unha serie de elementos tecnolóxicos despregados sobre o terreo nas estradas e tamén este plan se vai fixar en eso e tamén aproveitar as posibilidades inmensas que dá a inteligencia artificial respecto do mantemento das estradas e a detección das averías, a prevención de sinistros que se están producindo agora mesmo cando irrumpen animais, aí en canto a detectores e sensores, a todo este plan, inteligencia artificial, pode sernos dunha gran axuda. Vou darles algunhas das medidas. Decía,
Imos agilizar todos os trámites e facilitalos para iso ter unha tramitación digital, administración digital. Respecto ao otorgamento de autorización nas estradas, vai ter un pulo importante. Se vai elaborar unha base cartográfica digital para que todos poidan saber en acceso libre que actividades e obras se poden realizar en zonas que estarán digitalmente perfectamente delimitadas. Imos impulsar, como decía, a digitalización das estradas e da súa contorna para prepararnos para o desplegamento do vehículo autónomo, todos eses sensores que é necesario colocar. Se creará un semelgo digital de estrada, é dicir, unha réplica en 2 ou 3D para facilitar a xestión das estradas, todas as posibilidades que os semelgos digitais dan agora de facer simulacións e de poder facer boas xestións. Instalaremos nos transportes públicos sistemas intelixentes para controlar o aforo, coñecer en tempo real a situación respecto dos aforos de todos estes vehículos. E, por dar un exemplo de todo isto, xa digo un plan ambicioso, 20 millóns de euros, pois hai un programa piloto que empezará xa con drons e tamén basándose en inteligencia artificial para detectar con precisión e con inmediatez pois os danos nos pavimentos das estradas e un dron enviará esas imaxes, serán automáticamente procesadas e de xeito inmediato van xerar un informe sobre o estado desa vía que vai permitir actuar con moitísima máis axilidade e con moitísima máis planificación. Este é un exemplo nada máis de todas as posibilidades que conforme avance a implantación do plan seguro que irán todavía mellorando porque estamos falando de inteligencia artificial e, por lo tanto, isto, como saben, vai moi rápido e con efectos inimaginables hai moi pouco tempo e posibilidades. Cambiando de consellería, a proposta da Consellería de Emprego, hoxe dimos o visto bo unha colaboración con Cáritas Galicia para formar a inmigrantes que a día de hoxe estén en situación irregular e máis formalos en sectores para que poidan traballar en sectores que agora mesmo son especialmente demandantes de man de obra. Por lo tanto, o obxectivo é doble, permitir que estas persoas poidan regularizar a súa situación, sería para persoas agora mesmo que estén en Galicia pero en situación irregular, e, ao mesmo tempo, facer fronte á escaseza de man de obra de traballadores en algúns sectores que agora mesmo están tendo serios problemas para poder encontrar traballadores. Xa só por participar neste programa, as persoas que participen poderán solicitar xa autorización de residencia e, por lo tanto, unha vez solicitada terán un tempo, mentras fagan este plan, donde estarían en proceso de legalización e, por lo tanto, por ese lado non habería problemas, e unha vez finalizada a formación e presentando un contrato, xa poderán pedir autorización de residencia e de traballo. Xa digo, por lo tanto, e ademais vai orientada a formación en sectores nos que hai moitas vacantes a día de hoxe sin cubrir, e, por lo tanto, isto vai facilitar que poidan atopar un traballo, por lo tanto, que teñan un contrato e regularizar definitivamente a súa situación. É a primeira vez que se fai o investimento inicial 400.000 euros, vai dirixido en principio entre 65 e 70 inmigrantes como objetivo inicial e o que se exixe é que leven xa 2 anos en España nesa situación irregular e que tampouco outro requisito sería que non tiveran antecedentes penais durante todo o seu tempo de residencia en España. En España e en Galicia, lóxicamente, para inmigrantes que estén en Galicia. Outro acordo da Consellería de Emprego que ten que ver coa inserción laboral de persoas con discapacidade. Non é un programa novedoso que facemos ahora en melloralo, se puso en marcha no ano 2019, o anterior sí que era, se puso en marcha xa no ano 2019, foi todo un éxito, se trata de facilitar a inserción laboral de persoas con discapacidade intelectual, o que se trata é que entren nun centro especial de emprego, aí podan compaxinar a formación co traballo real e que, ao acabar estes 3 anos, poidan acceder a un contrato de traballo nunha empresa, un contrato, por así decirlo, ordinario nunha empresa ordinaria, que xa non tería a catalogación de centro especial de emprego. Ose, xa digo, ante o éxito recoñecido destes programas en anos anteriores, autorizamos non só volver a facelo, sino duplicar o seu orzamento. Por tanto, haberá 6 millóns de euros para esta formación dual en centros especiais de emprego destinados a persoas con discapacidade intelectual. Pasaríamos de 60 a algo máis de 100, podemos chegar a 120 persoas beneficiadas e tamén hai máis centros especiais de emprego que non se acollen antes este programa e que ora queren facelo. Ata 10 centros especiais de emprego en Galicia, 4 máis que na anterior edición, se van poder beneficiar. Por tanto, ao longo de 3 anos, estas persoas van a recibir unha formación, van a recibir unha capacitación
laboral que vai facilitar, e a vista está ao primeiro programa, o éxito en moitísimos destes beneficiarios que están traballando xa con contratos ordinarios, vai facilitar a súa inserción laboral. Outro acordo, cambiando de Consellería de Asunto, absolutamente, a proposta da Consellería de Sanidade se aprobou un novo decreto, en realidade se podría chamar actualización, porque xa había un anterior do ano 2014, pero hai novedades importantes. Por lo tanto, é casi un novo decreto que ten que ver coa normativa que regula a sanidade mortuoria en Galicia. Xa digo, o anterior decreto do ano 2014 facía falta, por varias razóns, unha actualización en profundidade e hoxe aprobamos este novo decreto con varias novedades. A principal, a que pode chamar máis a atención, é que se facilita ou se autoriza a realización de enterramentos polos ritos musulmáns e xudeus. Ata agora, en que estas relixións non utilizan féretro para os enterramentos, ata agora era, como o decreto anterior, obrigatoria a utilización dos féretros e, polo tanto, non se podían realizar por estes ritos no territorio de Galicia. A partir de agora, con unha serie de garantías sanitarias, pero non será obligatoria a utilización de cada leito. Isto vai evitar que moitos enterramentos de persoas destas relixións que falecían en Galicia tiñan que facer os enterramentos fora de Galicia. Aquí non era posible. Agora se vai permitir. Esta pode ser a medida que máis chama a atención, pero hai outras importantes, por citarles algunhas delas. Se reduce a 12 horas o prazo mínimo para poder enterrar a un finado. Ata agora eran 24 horas. Se facilita a regulación de moitos cemiterios preexistentes aos que les faltaba algún tipo de trámite, había unha ausencia de regulación e, por lo tanto, non se podía legalizar esa instalación. A partir de agora se siguen poniendo requisitos, pero se clarifica todo eso, se facilita e, por lo tanto, hai varios cemiterios que agora mesmo están nunha situación alegal que poderán ser legalizados, e tamén se establecen normas sobre a instalación de crematorios. Se establece con carácter preferente, deben estar instalados en solo industrial. Se establece unha distancia mínima. Esta distancia mínima é igual en todo o territorio nacional, de 200 metros ás zonas residenciais, a hospitais, a colexios, a parques. Terán que ser sempre edificacións exentas, e tamén os concellos, a través da súa normativa urbanística, poderán aumentar, se así o consideran conveniente, esta distancia mínima. E por primeira vez se vai crear un censo de empresas e establecementos funerarios en Galicia, que ata día de hoxe non existía. Xa digo, son algunhas das novedades desta regulación, ten máis, pero estas son as máis salientables. E os últimos dous acordos, un tamén da Consellería de Sanidade, ten que ver coa intención de seguir facilitando en todo o posible a docencia nas facultades de Medicina e, polo tanto, seguir por esa parte. Xa me teñen escoitado moitas veces, non só así se vai solucionar, pero todo o que se poida facer para mellorar a docencia, as posibilidades dos alumnos que queren estudiar Medicina, vai ter o apoio da Xunta de Galicia. O que facemos foi autorizar un convenio coa Universidade de Santiago, onde está a única facultade de Medicina que existe en Galicia, para a creación de 10 novas prazas de docentes como profesores asociados para atender os alumnos de sexto ano, que saben que realizan unha serie de prácticas nos hospitais e nos centros de saúde. Bueno, pois o que facemos é ampliar a plantilla de docentes que xa están traballando neste sentido en 10 persoas máis. O investimento son 152.000 euros e isto vai permitir que 10 especialistas máis que están traballando no Servicio Galego de Saúde, nos diferentes hospitais centros públicos sanitarios, pois se integren, se incorporen como profesores asociados para os alumnos que están no seu último ano de formación en Medicina, no sexto curso. E o último acordo, Consellería de Educación, importante tamén pola súa trascendencia en sí, o seu carácter pioneiro, e tamén polo montante económico, unha estimación inicial de 10 millóns de euros para poñer en marcha o proxecto Edualia, que é a utilización da intelixencia artificial no eido educativo en Galicia. Hai moitos obxectivos, por tamén intentar resumirlos en tres principais. O primeiro é utilizar as potencialidades de inteligencia artificial para mellorar o rendemento escolar en Galicia. Se van a utilizar moitos datos para tomar medidas para reducir o fracaso escolar ali onde teñen unha especial incidencia, diseñar itinerarios de formación o máis personalizados posibles, potenciar os casos de éxito e intentar aplicar os de éxito realizado. Todo isto
a través do manexo de datos, a inteligencia artificial pode ser moi útil. Isto sería o primeiro eixo. O segundo terá que ver coa creación dun expediente digital do alumno. Non existe a día de hoxe un alumno que se cambie varias veces de centro. Terá un expediente en cada centro, que se pretende crear un expediente digital único, a maneira do que existe en materia sanitaria, e ese expediente vai incluir datos académicos, datos sobre escolarización, sobre se ten necesidades educativas especiais, mesmo da vida laboral, cando estamos falando de centros de formación dual, bueno, todo o que ten que ver cos aspectos escolares de educación que afecten os alumnos en todos os centros de Galicia. E, por último, o terceiro eixo teria que ver coa creación dun espacio único para a comunicación que ahora se está producindo pero a través de multiplicidade de plataformas, moitas veces incompatibles entre sí, entre os diferentes centros educativos e os alumnos e, sobre todo, as familias. Digo, hai esa interconexión en moitos casos, pero son plataformas propias, plataformas que non se intercomunican, outro objetivo sería crear esa canle única de comunicación. Como o imos facer? Bueno, primeiro, isto ten un desplegamento inicial de 4 anos para que este completamente en funcionamento e estamos falando, digo porque o método que se debe utilizar é o de acudir á compra pública innovadora, que é o método que están utilizando as administracións públicas cando o que se pretende é requerimentos e adquirir produtos que en moitos casos, desde logo, non están no mercado e probablemente teñan que ser diseñados ou adaptados sobre as peticións do propio usuario, do propio adquirente que os vai comprar, neste caso a Xunta de Galicia. Por lo tanto, sendo conscientes de que isto é moi innovador, non se ten feito en ninguna outra comunidade autónoma, o que queremos é acudir a esta compra pública innovadora, o que nos permitirá non ter que comprar o que se está no mercado, senón decir o que necesitamos e que se vaya diseñando en función das necesidades, moito máis en algo tan dunha evolución tan rápida e de tan necesaria adaptación nun horizonte de 4 anos como todo o que é relacionado coa inteligencia artificial e moito máis no mundo da educación. Por tanto, estes son os asuntos principais tratados hoxe no Consello da Xunta de Galicia e agora, como sempre, quedo a súa disposición. Hola, boa tarde. En primeiro lugar, sobre a proposta de Urcullo dun pacto territorial para revisar a Constitución, quería preguntarlle que lle parece a vostede, se cree que Feijóo debería impulsalo para facilitar así a súa investidura. En segundo lugar, respecto á volta ao colexio, non sei se a Xunta ten pensado medidas para paliar ese gasto extra que están tendo que facer as familias neste contexto de inflación. Unha das súas peticións é que se recupera a gratuidade dos libros de texto. E, por último, sobre Louzán, malia que foi cambiando a súa versión, todavía hai colectivos, tamén a oposición, que piden o seu cese ou dimisión. Cree que debería continuar a fronte da Federación Galega de Fútbol, alguén que inicialmente apoiou a Rubiales? Gracias. Bueno, imos ver sobre a proposta do Lehendakari, o señor Urcullo, certo que hoxe hai un artigo publicado no medio de comunicación onde fai unha proposta, eu o primeiro que teño que dicir, bueno, con todos os respetos á proposta de todo o mundo, e moito máis dun presidente autonómico, é que, bueno, primeiro, me alegro porque máis, de que nunha primeira lida nada máis, que máis me imaginaba que podía ser obxecto de interese nesta rolda de prensa, bueno, a mí o que me parece ben é que sempre fala de estar enmarcado na Constitución, de respeto á Constitución, a Constitución como límite, casi como referencia. Eu creo que iso é bo, e ese, de logo, é o camiño para facer calquer cousa. Digo, porque escoitamos propostas por aí, e parece que o primeiro é superar a Constitución e casi ignorarla. Creo, por lo tanto, eso, nese sentido, eu creo que é unha proposta ben encaminhada. A partir de aí, me terán escoitado moitas veces, e moita máis últimamente, que o obxectivo, de logo eu teño clarísimo de ser da Xunta de Galicia, de logo o meu obxectivo como presidente é precisamente evitar desigualdades entre territorios, e que a ventaxa de uns non se poida convertir na desventaxa de outros. Por tanto, precisamente, recollendo ese marco, o que fai referencia varias veces no artigo o señor Urcullo, a Constitución creo que nos permite desenvolvernos coas peculiaridades de cada comunidade autónoma, pero entre ese marco constitucional evitando desigualdades. E o risco, certo, agora mesmo, todo parece indicar que as conversas que están tendo, todo parece indicar, xa digo, porque nada se nos está contando, que as conversas podrían ir por facilitar ou por favorecer, a unhas comunidades autónomas en detrimento de outras. Por tanto, ese marco de igualdade é fundamental e se a partir de aí podemos
e dentro dos nosos propios estatutos, que non son todos iguais e permiten moitas posibilidades, o galego é un deles, seguir desenvolvendo o noso autogoberno, perfecto, pero iso o diga o señor Urcullo ou non o diga, pero creo que eses dous obxectivos, Constitución, que isto non supoña colocar en situación de desigualdade ou de ventaxa unhas comunidades autónomas sobre outras, creo que iso é moito máis nestes momentos onde se está falando casi clandestinamente do contrario de ser o obxectivo fundamental. Respecto aos libros de texto, bueno, estamos dentro desa normalidade a que facemos referencia moitas veces dentro desta inestabilidade, dentro deste goberno central que leva meses paralizado de que empezaron as convocatorias electorais, nós seguimos gobernando, intentando atender as necesidades das persoas. En eso estamos na elaboración dos orzamentos para o ano 2024, e eu podo asegurar, sin adentrar a ninguna medida concreta, porque isto é unha reivindicación e outras moitas, que intentaremos utilizar os recursos públicos para axudar a xente donde máis o necesite, donde esta xente máis o necesite, tanto os colectivos que máis axuda demandan nestes momentos, como neses obxectivos que máis poidan aproveitar. Iso é o que podo decir, e iso que estamos intentando, que estamos facendo agora na elaboración dos orzamentos que seguirán o seu curso normal e outra vez volveremos a ser unha das pouquísimas comunidades autónomas que, dende hai moitos anos, aproba os orzamentos en tempo e forma. E respecto á última pregunta, hoxe mesmo hai unha entrevista ao señor Louzán, onde eu creo que fala claramente, deixa poucas dúbidas a súa opinión respecto da necesidade de emisión do señor Rubiales, en eso coincido absolutamente con él. Por lo tanto, eu creo que isto é claro, estes intentos de aproveitar o que teria que ser un tema no que deberíamos facer moi pouca política, que é impresentable a actitude do señor Rubiales e, por tanto, ten que deixar as súas responsabilidades canto antes, e parece que non as quere deixar, arbitrar os mecanismos para que poida facelo. Creo que iso coincidimos todos, incluído o señor Louzán, alá os que queiran aproveitar todo isto para, como sempre, facer política. Parece que os objetivos son os de menos, poñer o foco aí, intentar un desgaste xa localizado nun sitio concreto, bueno, pois, dende logo, con todo eso, para todo eso, que non conten conmigo. Hola, buenos días. Buenos días. Quería preguntar en relación a... hubo sectores do Partido Popular que cando o PSOE falaba con os independentistas, con Junts e RC, pues decían que era, digamos, legalizar posturas independentistas. Quería saber que opina agora da posibilidade de que Núñez Feijóo este aberto a recibir a voceiros de Junts e de RC para falar sobre a súa investidura. E tamén quería preguntar en relación á campaña de incendios deste ano, que afortunadamente están máis controlados que outros anos, en parte pola climatoloxía, pero quería saber se a Xunta ten previsto algunha campaña especial agora en setembro, posto que algunhas previsións meteorolóxicas falan de que haberá seca en inverno. Gracias. Sí, respecto ao primeiro, non. Un sector coñecemos as manifestacións do presidente do Partido Popular en Cataluña, e o que lle diría o meu compañero en Cataluña é que escoitar non significa ceder, e estou absolutamente seguro de que Alberto Núñez Feijóo, presidente do meu partido, eso o ten clarísimo e non vai ceder. Por tanto, escoitar e cumprir o seu deber como persoa proposta polo rei para a sesión de investidura, o que ten que facer, se puso un único límite, era non falar con Bildu. Eu estou de acordo tamén nese límite, pero creo que a partir de aí se pode escoitar, digo, escoitar non é ceder en ningún caso e non é descoñecer os límites que son a Constitución e a igualdade entre todos os territorios de España. Por tanto, creo que Alberto Núñez Feijóo sinceramente está facendo o correcto. E a outra pregunta, bueno, efectivamente, tocamos madeira, porque isto tamén depende en parte da climatoloxía, tivemos creo que estes meses centrais, estes meses estivais, uns meses bons, o ideal sería que non tivera habido ningún incendio, pero é certo é que comparado con outros anos, comparado con os incendios do ano pasado, foi unha temporada nese sentido bastante máis satisfactoria. Non baixamos a guardia, aprendemos de outros anos e sabemos que no mes de setembro e mesmo no mes de outubro, allá se produciu aquel fenómeno meteorolóxico
que deu aqueles incendios tremendos, incluso con vítimas mortais, por tanto, temos claro que a campaña non rematou todavía, por tanto, coas adaptacións que faga falta en función dos meses que sesan e das circunstancias, temos claro que todavía hai que estar moi en guardia e cos efectivos que están programados tamén para estes meses que temos por diante. Eu tiña dúas preguntas, unha sobre o anuncio que fixo o Goberno que a selectividade vai quedar o próximo curso como estaba, que era unha das peticións que se facía desde a Consellería de Educación, e outra, despois das eleccións municipais, anunciara unha rolda de contactos cos alcaldes que se iba a activar despois do verán. Non sei se xa hai un calendario marcado. Sí, respecto á primeira pregunta, se coñecimos, e menos mal, porque tamén tería... Xa só faltaría que un goberno que ten tantísimas cousas paralizadas, do goberno central. Seguimos sin coñecer nada concreto sobre a chegada do AVE a Galicia. Seguimos con todos os proxectos que buscan financiación Next Generation paralizados. Seguimos sin saber con certeza os prazos para a reparación das infraestructuras que están danadas. Bueno, pois todo iso, agora só faltaría que algo que se anunciou hai 2 ou 3 meses que non se comunicou, que crearía un lío enorme agora mesmo a centros educativos de toda España, pois que eso sí que se implantara. Eu me alegro en que o Goberno da Xunta de Galicia, o Consello de Educación, outro día remitiu a carta ao Ministerio pedindo esta paralización, e me alegro que en isto, polo menos, entrara en razón, pero eu tamén agardo que isto sexa a primeira parte desa entrada en razón. E esta reforma da ABAU, que ten recibido a crítica prácticamente unánime de todos os sectores, non só dos gobernos autonómicos e non só dos gobernos do PP, lle leve o Ministerio a calquera que teña responsabilidades de goberno despois da investidura a darse conta de que o obxectivo ten que ser unha ABAU que iguale a todos os alumnos e alumnas en toda España. Un examen único, con criterios obxectivos únicos, e que produzca esta situación de igualdade, dado que despois, agora de elexir unha carreira nos centros universitarios públicos, aquí funcionamos como distrito único, por lo cal tería todo sentido, creo que a xente entende perfectamente que tamén houber un examen único, ese é o que propoña a Xunta de Galicia e ese é o que espero que se faga. Respecto a outra pregunta, sí, estivemos nestes meses complicados, dúas campañas electorais seguidas. A primeira tiña que servir para determinar quen iban a ser os alcaldes e alcaldesas, despois dese período que hasta que se constituían as corporacións municipais. Entramos despois na campaña das xerais, despois veu o mes de agosto e a partir de agora recuperamos a miña intención dentro desa política de estabilidade e de normalidade que impulsamos da Xunta de Galicia, ter encontros institucionais, empezando por aqueles alcaldes ou alcaldesas das grandes cidades que o teñan solicitado. Por lo tanto, inmediatamente, e tamén tendo en conta que tamén hai outros compromisos na senda institucional, quería producirse o debate desta autonomía tamén, bueno, todo iso hai que ir compatibilizando para enmarcar tamén, eu creo que é bo, e ademais eu teño moi boas, sinceramente, moi boas impresións dos encontros que mantiven, pois, hai uns meses, con algúns siguen agora e noutros sitios hubo cambios cos alcaldes e alcaldesas, creo que foron fructíferos, por lo menos pola miña parte, chegamos a acordos, algún deles xa se están executando, de xeito inmediato nos poñeremos en contacto con quen teñan solicitado esas entrevistas para marcar iso unha data. Hola, presidente. Aproveitando que xusto menciona agora o debate do Estado de Autonomía, quería consultarlle se xa hai unha data prevista para a celebración deste debate no Parlamento. E logo unha pregunta tamén sobre políticas demográficas. Onte o Goberno de Castela e León anunciaba axudas de ata 2.000 euros para instalarse en zonas rurais. Quere preguntarlle pois dúas cuestións. Se por unha banda lle preocupa porque a iniciativa está dirixida a atraer poboación de comunidades colindantes, como podría ser Galicia, e tamén pola outra, pois se trasladará unha política similar en Galicia. Gracias. Bueno, primeiro, se decía, nesa normalidade institucional, ao final, a estabilidade no goberno, efectivamente, hai que cumprir os acordos e os calendarios tamén en canto a funcionamento e de acción de contas. Por tanto, saben que na última parte do ano estamos enfilando o último cuatrimestre, se celebra o debate desta autonomía. O ano pasado non se celebrou pola investidura, polo cambio na presidencia da Xunta que todos coñecen, e, por tanto, a nosa intención é, dentro desas datas, máis ou menos, celebrar ese debate do Estado da Autonomía, insisto, dentro da normalidade
institucional e no funcionamento que aquí queremos preservar, vendo a parálise que se está producindo a nivel do Goberno central. Respecto a medida que me decía que implantó a Xunta de Castela e León, bueno, aquí creo que temos moitas medidas. Temos a medida de promoción demográfica por autonomasia, que son eses 55 millóns de euros que convirten a Galicia na primeira, a día de hoxe, única comunidade autónoma donde a educación infantil é absolutamente gratuita, e despois hai outras moitas medidas, tarxeta benvida, axudas sectoriais, tamén para implantación no medio rural. Creo que, sinceramente, isto é certo que é unha medida chama a atención pola cantidade, pero tamén lle podo dicir con todos os respectos a Castela e León que non creo que se fixéramos unha comparación Galicia salira mal parada respecto ás axudas no eido demográfico, igual que queremos facela. Nós exiximos que fagamos demais. Esta noticia que acabamos de coñecer, onde sacaban as bonificacións para a sustitución por maternidade, as mulleres que piden esta sustitución, e esa, dende logo, non é ninguna boa noticia dende o punto de vista da empregabilidade. Nos, en fin, parece que é unha medida que en medio de toda esta voráxine pode pasar desapercibida, pero creo moi importante. Eu espero que se rectifique dende o Goberno central. Chama a atención que as cousas en positivo nos din que están en interinidade, por lo tanto, nada se pode facer, pero este tipo de medidas lles falta tempo para suspendelas. Ola, eu, a respecto deste asunto, do tema de axudas, falaba vostede das escolas infantís, dese programa que agora van utilizar moitas familias. Non sei se pode facer un balance de como vai o tema das axudas e dese programa de gratuidade de escolas infantís, e se a intención, evidentemente, xa que están elaborando orzamento, de poder continuar con el. Gracias. Sí, por darlle algún dato. Bueno, primeiro, xa digo, non sabíamos que iba a ser un éxito e que o esforzo iba a valer a pena. Xa digo, son 55 millóns de euros os que se destiñan dos cartos de todos os galegos e galegas a unha medida que, sen dúbida, está funcionando. Rematamos, ademais, agora empezará o segundo curso completo onde esta medida se implantou, e son 31.000 familias, máis ou menos, as beneficiadas directamente. O aforro medio, claro, depende do número de fillos en unha serie de circunstancias, pero o aforro medio son 2.000 euros o ano. Por eso eu decía que someto o esforzo de Galicia neste sentido a calquera comparación. E para saber se unha medida ten éxito é simplemente ver a aceptación que teñen entre os posibles persoas que se poden acoller. Esas máis de 30.000 familias serviron para que a día de hoxe Galicia sexa a Comunidade de España con maior tasa de matriculación en educación infantil de 0 a 3 anos, 56%. E se nos centramos na idade entre 2 ou 3 anos, 80%, moi por enriba da media estatal. E, sen non a dúbida, ten que ver estas axudas que facilitan que moitas familias, moitos pais e nais se acollan a elas, e ademais non lo din tamén os centros educativos que en moitísimos casos antes non agotaban a matrícula e agora sí que o están facendo, tanto os públicos como os privados. Moi ben, pois moitas gracias.